Cando Martín foi de intercambio a Chile non sabía que ia rematar vivindo en Buenos Aires. Iso si, a súa nai xa avisou de que se atopaba algún motivo para quedar, igual non volvía a Ourense. E así foi. Que mellor motivo pode haber que atopalo amor? Martín leva xa 10 anos vivindo en Buenos Aires coa súa parella, unha rapaza chilena. Ela veu a estudar aquí e o noso convidado chegou á cidade seguíndolle os pasos. Argentina, Buenos Aires, Puerto de Santa María del Buen Aire. Ahora, Martín. Como vai, Alba? Como vai? A ver, canto tempo levas ti aquí en Buenos Xa Aires? unha temporadinha, xa unha tempada. Fai 10 anos que estuve aquí. Fai 10 anos que chegaches. Desde onde? Dende Ourense. Ourense cidade, De non? Ourense cidade, sí, De Ourense sí. cidade. Sí. E que fas aquí? Vivir o que podo. Traballei, estudiei, estou nesa. Estou traballando aquí nunha inmobiliaria. Estudiei aquí na Universidade de Buenos Aires, Psicología. E, bueno, disfrutando a vida tamén. Estamos nun sitio emblemático da cidade, non? Claro, estamos no Obelisco, que sería un dos centros da cidade, e din que é a beirarrúa, a beira máis grande do mundo. Esta de aquí? Esta de aquí, a máis ancha do mundo, din. Como se chama? A 9 de xullo. A 9 de xullo. Así é. Creo que tamén hai outro rumor por aí de algunha... Ai. Din que a calle Rivadavia é unha das máis longas do mundo, con 20 kilómetros, 24 kilómetros. É dicir, os argentinos que teñen así moito garbo, gustalles moito presumir. As cousas sempre son máis grandes. El mundo fue y será una porquería, ya lo sé. En el 501 y en el 2000 también. Eu dixenlle a miña nai, mamá, eu se atopo algo polo que quedarme, quédome. Xa sea que atopo traballo, estudos ou amor, eu quédome. O traballo costou un pouco máis porque estaba estudando, entón estaba máis centrado neso. Pero coñecei a unha rapaza que foi a miña moza e, bueno, ela vive aquí, entón por eso empecé a vir para aquí. Que é o que te enamora a ti de Buenos Aires? O que te fai querer quedar aquí? Gústame o anonimato que me dá, no sentido de que eu no meu barrio gústame saudarme cos veciños e demais, pero sei que me vou a outro barrio e xa non me coñece ninguén. Eso está moi chulo. Facer amigos en Buenos Aires é fácil ou difícil? A xente é moi amigueira. Coñeces unha persona, abres as portas da súa casa, comídate un asado, coñeces a familia inteira. É caralludo. É caralludo. E xa está, traballo feito. Veña. Amigo feito. Home, é así, sí. A verdade é que a xente é moi de piel, non? Un cando emigra agradece moito. Inaugurado en 1908, o Teatro Colón é un dos teatros de ópera máis importantes e espectaculares do mundo. A súa acústica é tan boa que unha moeda caída no escenario pode escoitarse ata no último balcón. Ten un diseño tremendo, unha acústica brutal, unha das mellores do mundo. Foron facendo dende o 1890, máis ou menos, penso que foi que se inaugurou, e trouxeron moitas cousas da fora, da lá de Francia e de Italia, e nada, como sempre foi un lugar de congregación das clases das élites porteñas. Seguimos de ruta con Martín e achegámonos á libraría Ateneo, considerada a máis grande da América do Sur. Funciona dende o ano 2000 no antigo edificio do Teatro Grand Splendid, de 1919, e conserva a súa estrutura orixinal coa cúpula, as barandas e ata a cortina vermella do escenario. A sociedade argentina é moi lectora, tamén debe ser pola gran clase media que ten, onde hai moita formación e moitas ganas de aprender e formación e de ler. A verdad que é unha sociedade moi lectora. Está cheo de librerías, moita tamén librería usada, librería nova, moitas editoriais. Sí, adícanse moito tamén a... Teñen os grandes escritores, non? Borges, Cortázar... E con tanto paseo, aún entralla fame. A onde nos levará a comer o noso convidado? Na gastronomía argentina hai onde escoller. Cal é a comida típica do país? O asado. O asado. O principal é o asado. En que contexto se come o asado? Sempre hai unha boa cousa para facer o asado. Hai varios momentos. Ca familia, para festas, e creo que un dos mellores asados é o asado de obra. Explícome. Nas obras, nas edificacións, os venres, os traballadores fan unha colecta
E hai un rapaz ou dos rapaces que fan un asado para os 80 ou 90 ou 100 personas que traballan aí. E vas pola rúa os venres de Buenos Aires e cheira a asado. Porque están nas obras comendo asado. Aí está. Para finalizar a semana, entón. Que bonito. É fermoso. En canto a doces, que me podes contar? O mellor é o xeado. O xeado é unha cousa de tolos e o famoso dulce de leite. Que era o que eu estaba a ver, non vai falar nin do doce de leite nin dos alfajores. No, Meu claro Deus, que que sí. é o clásico que nos traen os familiares argentinos que traen. Claro, joder. Traen nos paquetes de alfajores, traen nos doce de leite. Vai con todo, moi rica. Creo que falta unha cousa de todas as que dixeches que é o que a min me apetece xantar hoxe, unha A das ver, a ver. cousas. As empanadas. Joder, que ricas esas empanadas. Que non ten que ver coa nosa empanada. É o que para nós serían A empanadilla. empanadillas. Sí, así é. Vaime queimar isto. Esta é de Roquefort. È un modo difficile. Evita intenso. Bo proveito. Felicità momenti. Pois igual a empanada sobrada. Pero ben rica que estaba. A ver. Esta é a napolitana, que é Esa é a napolitana. a De máis polvo. habitual. É unha das habituais, sí, é habitual, é habitual. E a túa de que é? Ten xamón, ten tomate, ten queixo, ten pemento e ten ovo frito. Como se pasan? Bueno, a Argentina é graneiro do mundo, se non hai comida aquí estamos jodidos. Bo? Re bueno. Re que te voy. Sin rumbo. Vimos que lle dan ao pito, que dá gusto. Sí, hai unha... Enfádanse moi facilmente. Estuvemos vendo estes días como é conducir en Buenos Aires. O porteño é moi italiano na forma de conducir. Moi gustalle putear, gustalle gritar, gustalle pitar. E por cualquier cousa, pítache. E grítache. E mándache a paseo de forma amable. E despois, por exemplo, notamos que cando quedamos coa xente de por aquí nunca se di unha hora concreta. Sempre se di, quedamos alrededor de... Mais menos, claro. Quedamos máis menos. Se ti eres moi apegado aos horarios, a exactitude, Aquí non sobrevives. vai che costar. O mate é unha bebida tradicional de países da América do Sur que se prepara infusionando follas secas da planta erva mate en auga quente. Na Argentina é todo un símbolo nacional. Mira, non fago máis que ver xente de arredor co matecito, non? É así. Esa alternativa de ocio que teñen na Argentina e no Uruguai Tamén é certo, sí. de sair á rúa co seu, non? Co seu portamates. Ti és así tamén? Eu- Xa és porteño nese sentido? Mólame o rollo porque é algo que fas con máis xente, compartes, é económico, porque é unha forma de ocio onde non está mediado pola monetización. Non tens que ir a un bar, a un sitio a tomarlle un café ou consumir unha birra ou o que sexa, senón que levas tú dende casa, compartes, e ese proceso de compartir tamén crea comunidade, fastas cos amigos, e bueno, é algo moi interesante. Como levas ti o de estar lonxe da casa? Pois... Como riña. Nunca mellor dito porque, a ver, un estrana a familia, os amigos, a terra dun, todo o que eso conleva. Pero bueno, tamén con toda a colectividade galega que hai acá en Buenos Aires, é unha forma tamén de estar máis preto. A colectividade galega aquí é grande e, bueno, ter a posibilidade de estar preto de xente que fala en galego, bueno, que tenga aquí a cultura tan a flor de pele é bonito. Por exemplo, vir a un sitio como este, que é o Xardín dos Poetas, e ter aquí un busto de Rosalía de Castro, é bonito, toca yo o corazón. Algo arranxa, non? Algo arranxa. Pensaches ou pensas en volver? Gustaríame, non sei se as condicións materiais están dadas para que volva. Eu pensaba que por aí cando rematara a carreira que estudei, por aí voltaba. Agora estoume, desenvolvendo bastante ben neste país, teño unhas oportunidades que non sei se tería na miña terra. Entón, pois, de momento, penso que non, gustaríame por aí a futuro volver, ou
un obxectivo, día de mañá, sería poder ir e vir e disfrutar dos dous países. Martín, despedimos o Latitude Galega contigo, Bueno. aquí a pé de busto de Rosalía. Un orgullo. Así que manda aí un biquiño a casa. Viquiños, moi ben. Chao, chao. Chao, chao. Imos coa quiniela de Latitude Galega de Martín. Se falamos de gastronomía, entre Ourense e Buenos Aires, con calquedas. A de Ourense, unhas boas orellas nunca se dicen que non. Onde están mellor os prezos? Depende do momento do país. Porque, mira, fai 2 anos, máis ou menos, eu pagaba 80 euros polo meu aluguer. Agora pago 400 e sigo vivindo no mesmo sitio. E para a festa, que elixes? Gustan as dúas. Onde notas que a xente é máis hospitalaria? Non, a dos dous lados, somos peixes irmãos. Onde hai mellor humor? É difícil decidirse por un ou outro, pero a retranca galega, como non querela, pero o humor argentino é brutal. E por último, que clima prefires? Difícil pregunta, porque Ourense no inverno é forte e no bravo é un inferno. Así que prefiro o porteño, que é máis amigable.